Sabías que o toso é capaz de filtrar nitróxeno no solo, axudando a que outras plantas medren en terreos pobres? É un fertilizante natural que enriquece o noso solo. Sabías que o paspallaste a miles de kilómetros só para criar nos nosos campos? Escoita e intenta observar antes de que desapareza. Sabías que as bolas marróns que teñen os carballos non son os seus verdadeiros froitos? Os verdadeiros froitos dos carballos son as landras. Estes outros puntos marróns son os argallos ou bugallos, unha reacción da árbore ante a picadura dunha vespa. Sabías que a boca loura é a escarabella máis grande de Europa? En Galicia protexémolo como un tesouro. Vive en carballeiras vellas. É capaz de levantar obxetos que pesan 800 veces o seu corpo. É noso pequeno superheroe.